Ola, benvidos e benvidas a unha nova entrega de Falemos de Pedras e Lugares, o programa de televisión dedicado á divulgación do patrimonio arqueolóxico e toponímico da provincia da Coruña. A reportaxe de hoxe situarémola na comarca da Terra de Melide, onde visitaremos o Castro da Graña no concello de Toques e o Museo da Terra de Melide, situado no concello de Melide. O Castro da Graña localízase nunha leira privada da parroquia de Santa María da Capela, no lugar coñecido polo evocador topónimo de Mourelos. Este nome ten a súa base na raíz latina maurus, tan presente na nosa toponimia e que nos lembra as lendas que se lle asocian aos mouros e ás mouras. Este interesante xacemento foi catalogado no ano 1933 polos investigadores no Seminario de Estudos Galegos e escavado a partir do 1987. Grazas a un convenio de colaboración entre a Universidade de Santiago de Compostela, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia e a Universidade de Lodz, Polonia. Sabemos que este castro caracterízase por ter un amplo período de ocupación, que vai dende finais da Idade do Bronce, principios da Idade do Ferro, ata a época romana. Dentro dos achados máis interesantes e antigos, destacan a aparición de fondos de cabana, restos de pisos ou alicerces das primeiras cabanas do poboado. O feito de non apareceren vestixios de tégula romana leva a suposición do uso de material vexetal para as cubertas das construcións. Mais, para coñecer mellor o patrimonio arqueolóxico das terras de Melide, imos entrevistar a Xosé Domingos Fuciños, membro da familia propietaria do Castro da Graña. Xoaquín Vázquez Rodríguez, filólogo e técnico do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Melide, e Xosé Manuel Broz, profesor de Historia e director do Museo da Terra de Melide. Vexamos, pois, esta nova reportaxe de Falemos de Pedras e Lugares. A Buriño. Atopámonos aquí no concello de Toques, na provincia da Coruña, na terra de Melide, en concreto no Castro da Graña, na parroquia de Santa María da Capela, nunha zoa fermosa da profunda Galiza, e cun achádego de fai uns anos moi interesante a nivel de arqueoloxía e para a arqueoloxía de Galiza e máis do mundo. Estamos aquí no Castro da Graña, un lugar que pertence ao concello de Toques e á comarca Terra de Melide, non? A orixe e significado do topónimo Melide ata hai moi pouco non estaba nada claro, non? Barallábanse distintas hipóteses, distintas teses, desde a hipótese un tanto fantasiosa e folclórica, que naquel punto, no que hoxe coñecemos como Melide, pois librouse unha batalla, entonces un xefe mandou a 1000 homes tomar un punto dicíndolles 1000 ide, e dai pois ficaría o nome. Mais a orixe e significado do topónimo Melide hai que procurar unha documentación antiga. Concretamente, nun documento do século XI, pertencente aos tombos de Sobrado, achamos un Mélite que nos fala dun nome de persoa, Mélitos, que sería o dono, o terratenente da vila. Por lo tanto, Melide ven de Vila Mélite. O paso de Mélite a Melide, pois é claro, non? Fonéticamente, pois explícase por a simplificación do doble L, Mélide pasa a un só L, a sonorización do T en posición fraca, en posición intervocálica, que pasa de, e o I átono final, pois que pasa. Estamos no Museo da Terra de Melide, que é un museo comarcal, que abrangue todos os temas máis ou menos históricos, artísticos dunha comarca que comprende 3 concellos, Toques, Melide e Santiso. Empezamos pola arqueoloxía, logo sigue a etnografía, costumes, historia, e logo tamén traballo de investigación e divulgación, porque se publica un boletín anual. Ese máis ou menos é o labor deste museo que leva desde o ano 78.
un dos apartados máis interesantes deste museo sexa a arqueoloxía, porque foi como naceu este museo no ano 78. Posiblemente polos achados casuais dos nenos das escolas que topaban nas terras altas de Toques, ese foi o fermento deste museo. A partir de aí, fixeron as excavacións e foi un medrar constante. E hoxe, precisamente, esta mostra de arqueoloxía é o apartado máis bonito, ou polo menos o que a mí máis me gusta, porque foi como foi nacendo o museo a partir dun descoñecimento que tiñamos da terra, logo a partir de aí fomos estudiando e conseguiuse esta mostra tan interesante e completa. Fernando Cuña Castroviejo, amigo e catedrático de Arqueoloxía da Universidade de Santiago, xunto co arqueólogo tamén Gonzalo Meixide Camiselli, amigo, e entonces pedironme permiso a min, aos meus irmáns, para poder facer unha cata no Castro da Graña, xa que o castro atópase dentro de uns terreos, un lugar daqui que é da nosa propiedade, e xa inmediatamente iniciaron un convenio ca Universidade Łódź en Polonia, e frutificou ese convenio tamén con outra terceiro pé, a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galiza, estamos falando do ano 87. Iniciouse a excavación cos permisos pertinentes, consistían en traballar un mes no Brao, e traballaban os catedráticos, profesores adxuntos, e alumnos e alumnas do segundo ciclo de carreiras ou licenciados que acababan de. Bueno, isto é a entrada do castro. Esta entrada estaba tamén toda derrubada e supoñen que estaba tapada con material vegetal en plan defensivo. Como curiosidade deste castro, sabedes que está empedrado, está as paredes en riba de rochas, tiña dúas entradas. Esta de aquí, que é a segunda, entrada defensiva, é a primeira que está ali naquel furado entre as pedras. Neste de aquí apareceu un ídolo de barro que está no Museo da Terra de Melide. E outra curiosidade que apareceu aquí, as rodeiras do carro romano. Aquí, e máis noutra pedra, é exactamente o ancho do eixo do carro que se utilizou aquí hasta non fai moito, un 10, é outra curiosidade. Trátase dun castro pequeno, máis ben, de tipología agrícola gandeira, e que supoñen os investigadores que naceu máis ou menos entre o século VIII, VII antes da nosa era, antes de Cristo, e foi habitado até aproximadamente o século IV despois de Cristo, que a partir deste século IV despois de Cristo, isto quedou abandonado, derrubouse, porque houve incendios, choveu, etc., derrubouse, e hasta 87 non apareceu nada do que había aquí, do que se ve aquí, porque ben podemos ver que case o perfil da terra está ao rente daquel muro, dali, muro exterior, é dicir, que estaba a flor de terra. Desde o século VII antes de Cristo hasta a época castrexa, século IV, III, resulta que tivo unha tipoloxía constructiva determinada. A parte máis antigua, esta de aquí, na que hai pedras, tratábase de cabañas, que eran de material vegetal, sin ningún tipo de construcción pétrea. A partir do século IV, III, apareceu esta segunda etapa constructiva, que entón aí xa evolucionaran a construcción, ainda se ven esas pedras fincadas que fan algo así de círculo, e logo xa ven a última etapa, que é a romanización. A romanización trae consigo as construcións de tipo rectangular, son estas casas xa romanizadas, que son cuadrangulares cos ángulos vivos. Edificaban en riba da rocha. Por qué? Porque estaban ao enxoito, é dicir, non tiñan contacto ca humidade. Eran pequenas, tiñan o que se chama lareira, o lume no medio, isto respecto a, digamos, ao tipo de construcción. Complementando, de que vivían? Vivían da agricultura, da caza e da pesca. Aquí abaixo pasa o río da Toca,
ali naquela hondonada, naquela vagoada. Entonces sempre facían os castros, edificaban ao lado dun río en zona de caza, pero tamén dedicábanse á agricultura. Fixades vos aquí esta rocha que está en circular, que sería a base de unha casa castrexa, e logo a romanización cas paredes rectas e rectangulares. E aquí, como curiosidade, vedes estas pizarras que hai aquí, aí hai unha que hai outra. Isto quere dicir que cando escavaron, isto de aquí é original, isto de aquí, da pizarra para arriba, é restaurado, habilitado. En este caso exactamente o mesmo, chámanse testemunhas que isto que apareceu, isto é rehabilitado. Todo isto estaba debaixo da terra, pero non se vía, pero estaba mesmo a flor de terra, porque podemos observar que os niveles son moi pequenos, dali do muro, a este muro de aquí, pois nada, estaría tapado todo iso de aí na máis. Don Florentino López Cuevillas, traballando para o libro Terra de Melide, pois mediu o castro e recolleu da xente maior a historia, ou por menos as lendas. Cada castro ten unha lenda, e a lenda deste castro di que hai unha vea de ouro e outra de alquitrán. Pero se pica mal, se vai a de alquitrán que esboura todo. Tamén que hai furaos por debaixo, o sea, secretos, polos que se comunicaban uns castros con outros.